Tes que vir que a bici. Buenos días a todos. Empezamos co pleno extraordinario que estaba previsto para as 13, son as 13:03. Disculpade a parte que me toca de retraso. Co seguinte punto de orden do día, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, pos adicional 2-2022 da Deputación Provincial da Coruña. A información estuvo a disposición de todos os voceiros. Vou dar un turno a cada portavoz antes de proceder a votar as obras que se traen. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, hola, bons días a todos. Sí, bueno, son as obras que decideu o Grupo de Goberno, cando menos, pois, ratifican no que o saneamento de Cancelabrea, e agora sí, polo visto, se deron conta de que se pode facer máis con menos, aínda así non entendemos moito o fundamento e o motivo e os obxectivos de dedicar tantos recursos para facer o saneamento dunha casa sola, cando hai aldeas con máis población que carecen de todo tipo de saneamento. Creo que se deberían de corrixir algunhas cuestións. No tema de Estrobe é coñecido por todos que as tuberías onde presentan máis problemas é na aldea de baixo, non xustamente na zona ahora que se pretende arranxar. En todo caso, bueno, pois son as que vostedes decidiron. Vostedes saberán que criterios elexiron para escoller esas obras, pero en todo caso sigamos pensando que se podía facer bastante máis cos mesmos cartos. Nada máis. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Logo de que este Concello acordara participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal do POS adicional 2-2022 da Diputación, confirmando os investimentos que tiña incluídos no plan complementario, como son a mellora de rogueiros do núcleo de Manselle
e a mellora dos rueiros en Teaio e outros con un orzamento de 119.681,71 euros, agora propónse solicitar a aplicación da achega provincial asignada, así como aprobar os presupuestos para as obras de ampliación do saneamento da Cancela Abrea con un orzamento de 30.198,37 euros e a mellora de acceso a Rial de Lagoa e outro que é a pavimentación a Aldea de Estrobe por un importe de 51.932,58 euros. A achega provincial é de 77.830,35 euros e a municipal de 4.360,60 euros. Na documentación do expediente constan os informes correspondentes e estas obras solicitadas pola veciñanza que consideramos moi necesarias e interesantes son a ampliación do saneamento na Cancela Abrea como continuación cas actuacións proyectadas pola parte sur desta zona que o Partido Popular tiña esquecida e só se acordou dela para proxectar nela un polígono industrial ao lado das vivendas e en contra da veciñanza e a súa inclusión no Pexón, pero a súa forma de gobernar é esa, eu ordeno e mando. Preténdese a ampliación da rede de saneamento polo norte do lugar coa canalización de 235 metros de tubaxe, a execución de 9 pozos de rexistro e a execución dun cruce con topo de estrada autonómica, así como a reposición e acondicionamento dos camiños afectados. A mellora do acceso a Ría de Lagoa, lugar, entre outros, do Concello que o Partido Popular critica nas redes sociales as actuacións deste goberno, a petición dos veciños, vostede non é veciño, xa o sabemos todos, pero dáselle por criticar, pero non participar. Vaise mellorar a capa de rodaxe do viario e un entronque con 5 centímetros de aglomerado en quente, previo bacheo con grava e tratamento asfáltico semiprofundo, así como a señalización horizontal e liñas de bordo e a apertura de gavias. E, por último, a pavimentación da aldea del Estrobe preténdese a mellora da capa da rodaxe dun viario que dá acceso ao lugar desde a estrada xeral en 220 por 3,5 metros, así como 200 metros cuadrados de abanicos e con 5 centímetros de aglomerado en quente, previo bacheo con grava e tratamento asfáltico. Mellora dun treito de 115 por 1 metro, contiguo a un muro existente a execución da cuneta transitable, así como a sinalización horizontal e liñas de bordo, a apertura de gavias e a limpezas de salvagavias. Esta é a proposta que fai o equipo de goberno, que non ten nada que ver ca que fai o Partido Popular. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, a Unidade Veciñal vai a votar a favor deste plan de obras complementario. Recordarlle solamente unha cousa ao portavoz do Partido Popular, que na Cancela Abrea son beneficiadas 5 vivendas, non sei por que el di que é unha sola, pero según vemos aquí nos mapas son claramente 5 vivendas e posiblemente outras 2 máis que se poidan no futuro beneficiar. Non sei por que di que é para facer unha obra para unha sola vivenda, pero bueno, ele saberá. Moitas gracias, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, moi bons días a todas e a todos. Nós tamén, desde o BNG, vamos a aprobar esta participación no Plan Provincial de Cooperación de Obras, o plan adicional. Parécenos que poderíamos ter máis obras, poderíamos ter tamén máis cartos, pero desde logo son obras que nós entendemos que benefician á cidadanía e, por suposto, non é que beneficien a esta cidadanía que agora mesmo está vivindo, que se vai a beneficiar, senón que tamén no futuro que se vai a beneficiar do que aquí agora propoñemos como grupo de goberno. Por todo isto, non temos nada máis que dicir desde o Bloque Nacionalista Galego e vamos a apoiar a proposta. Gracias. Bueno, pois eu simplemente decir unha cousa, agradecerlle as intervencións a todos os portavoces, facer miña o eslogan que parece que decía o portavoz do Partido Popular, facer máis con menos. Realmente este goberno está facendo moito con bastante menos. Decirlle que están facendo obras con achega municipal, estamos solicitando subvencións, concedéndonos subvencións. A Xunta de Galicia, polo traballo deste goberno, estamos facendo moito máis con moito menos. Agradecerlle a súa intención. En todo caso, procedemos á votación do proxecto do punto único do orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Pois moitas gracias por a súa asistencia e hasta o xoves. Que ben, creo, sí. Sí, veña.